Xa está, isto xa quedou claro. Xa quedou claro. Xa quedou claro. Hasta aquí hemos llegado, amigo. Que vos entran e xa tedes unha idea do que son. Home, a ver... Uns cacahuetes non hai, non? Algo para picar, unhas Isto é máis olivas... divertido que un bar, que ir a un bar. Home, sí, xa cho digo. Estás aquí con espectáculo, unha caña, traedelle uns cacahuetes, vale. Hola, que tal? Como estamos? Miguel e Carmen, non? Miguel e Carmen. Que tal? Moi boas noites aos dous. Que tal, Miguel? Verdade, o atraco os dous. Miguel, Carmen. En principio parecen máis ou menos da mesma... Da mesma aldea. Vale. Primeira impresión, antes de ir ao cas preguntas. Eu sigo no meu negativismo, eu creo que están divorciados. Divorciados. Fede? Miguel, fixo unha gracia vir aquí hoxe, loca, vamos. Loca, vamos. Vamos ca primeira pregunta. Miguel e Carmen. Miguel e Carmen. Cando estabades casados ou agora que seguides casados, máis ou menos cantas veces se facía a semana o fliqui-fliqui? Mais menos, a semana. Unha cifra. Como mellor por aí veo o problema. Entende? Eu non quería meterme aí No, xa, no, no. non quería facer sang. É un número, Miguel, non debía ser moi complicado. É que... Tensión, hai tensión. É que está feito ir ao psiquiatra. Échalo todo fuera, Miguel. Quer dizer, en principio é unha cifra, é un número e de unha cifra normalmente. No? Vale, Disti. vou empezar por Carmen, a ver que me di. Carmen, canto era ou cal é a media? Cal é ou cal era a media semanal? Pois era entre dúas e tres veces Entre 2 e 3. A semana. Sí. a semana. Ou a media, digamos, dunha familia galega normal. Normal. Miro para vos, pois teño que mirar para algún sitio. Vale, 2 ou 3. Miguel, dalle a volta ao teu... 4 veces. No, pero refírese a dentro da casa. Dalle a volta. Gustave Miguel porque lonxe de poñer un 4 simplemente gustou de poñer veces por si o 4 se interpretaba de outra maneira. Bueno, Miguel di 4 veces. Ela di... Pois logo, sendo así, se divorciaron é que son tontos. Porque... Como é que estaba? Claro. Ou non, están casados, tamén pode ser que estiven casados. No, por eso. Para mí están casados. Bueno, mirádevos, van a facer o de antes que me gustou, Mirádevos. Miguel, serías capaz de dicirlle algo bonito a Carmen? Serías capaz? Ahora dir sí. Sí, sería. A que viñeches? Está aquí chegou o Land Rover de hoxe. A nova serie da galega, casados ou divorciados. Ai, que bueno. Cariño, quérote. A que viñaches? No, ou Carmen, serías capaz de dicirlle a Miguel algo bonito? Bueno, en primeiro lugar, non vin por ti. Eu vin a conocer a Roberto e a ver si podía liarme con él. Ay, Dios. Ay, mamá. Miguel, que tipo cariñoso, Sí, señor, Bueno, Miguel, canto tempo estivestes casados ou canto tempo levades casados? Queres que lle pregunta a Carmen? Non pasa Sí, nada. pregúntale. Pregúntase a Carmen. Os fillos xa te lle preguntes logo despois. Canto tempo levades ou estivestes casados? Casados. Pois eu creo, se non me olvidei, que poden ser alá para uns 36. 36 anos, Miguel. 36 anos. Pode ser. Pode ser, sí. E ti cando a biche por primeira vez, ti que pensas? A primeira vez que a biche? Que era a muller que buscaba. Eso sí, a primeira vez, sí. Non. Sí. A primeira vez que a biche, dixeche, Sí, esta é a sí. miña muller pa a vida. Sí. Bueno, cando tratén con ela, non cando a vin, cando tratén con ela. Tratar, que quere dicir? Falar con ela. Creo que me entendes, non? Sí.
E tú, Carmen, tamén? Tú tamén pensabas que era para toda a vida? Eu nunca penso que a cousa para toda a vida. No, é ao revés, ela pensou que era para unha noite e dixo, carallo, 36 anos. Patricia, Foise no seu tempo. reflexiona, pensa en Claro, non algo. teño nada que reflexionar, Pensa en creo que algo. están divorciados. Sí, por qué? Sí, absolutamente, vamos. Por qué? Porque non acerques un misto aí que prende. Hai tensión, que Hai diría tensión. na Sí, ao mellor, non de levarse mal, ao mellor tampouco, pero que tampouco de comer xuntos, non. Federico? 36 anos, son moitos anos. Non estaredes xogando aquelo de a ver se os primeiros eran casados, No, no, o no. normal é que os segundos no. señan divorciados. Ou estaredes dicindo, estes de Land Rover son tan inútiles que non foron capaces de conseguir unhos divorciados. Eu teño moi claro. Divorciados. Cagarei na outra vez, pero... Ai, Divorciados, dice Patricia. Eu vou dicir casados, eu manteñome un pouco nesa Ti aí... hipótese de... De levar a contraria. No, de como tantas veces á semana, quero dicir, por que o deixas? Hombre, haberá outras cousas. No, e si vamos a ser legales, acertaron bastante. Ela dixo 2 ou 3, el dixo 4. Quer dizer que había unha certa compenetración. Porque os homes sempre aumentamos un contamos algo máis. Sí. Vale, pues vámonos a comprobar. Carmen, Miguel, só hai unha maneira de sabelo. Si son matrimonio, daránse un bico e un abrazo, si non son, cada un marchará por o seu lado. Parece un concurso de televisión, Sí. Ahora falta que dian voltas así alrededor de... Que se Cal foi a vosa primeira canción? Vale, Trae unha peluca para aquí. Cal foi a canción que escoitei? Patricia di que son divorciados, Federico di que son casados. E Miguel e Carmen sodes casados ou divorciados. ¡Toma! ¡Casados! Tuve que dar un abrazo, pero... Pero no. Eu creo que no primer xesto que fixo ela cando saliron esa broma, esa se estar divorciado na fase, No? No, é que Sabes, el non cando tiña... saliron que ela fixo... Sí, Non sei, claro. non teño datos. Eso foi tal, foi o rollo de... Cando eu por miña nai e meu pai. Estaba meu pai e tal, e di, que fas, home, tapa eso, coño, que tal? Sí, Claro, sí, onde ven, tapa? E el non tiña ganas de vir, di, que, mija, non te ganas de vir? No. Que viñeron por ela, quer decir. Que viñeron por ela, claro. Que tal? E felizmente casados, non? Sí, sí. 36 anos, sí? 36. Que maravilla, Tedes cativos? Temos Ca- dous cativos. fillos maiores xa. 35 e 26. 26. Que maravilla. Donde vides? Vimos Tui. de Rebordans, de Tui. Se chama Miguel e Carla. Qué Un bico maravilla. para eles. Aplauso grande para Carmen e Miguel. Gracias. Espera. Aproveito a felicitar a miña muller que estuvo ayer de cumpleaños. ¡Ole, ole! Parabéns, gracias, Carmen e Miguel, gracias. Aproveito para decir que o vamos deixar calquera día destes. Bueno, Bueno, son malísima eu con isto. Entón,